Yera nuiche de domingo templadina y azulada. La lluna va poco a poco faciendo so caminata. Y ni siquiera una nube se atreve a tapar la cara. La villa está silenciosa. Solo de algún cutru pasa, pa les fuentes van los mozos falando con las rapazas. Óyense cánticos, rises y ni siquiera una flauta que sollute el eterno anhelo del alma. Ay, dulces nuiches de otoño, templadines y de calma, ¿qué tenéis que de los güellos facéis brotar una llárima? Xa se darían conta de que o texto que acaban de oír non é galego. Foi escrito polo poeta xixonés Ricardo García Rendueles, contemporáneo do noso Curros Enríquez. Traémolo ao ben falado porque todo galego, para coñecer mellor a súa lingua, debe mirala do seu veciño, porque o contraste clarifica. A lingua veciña do galego é o astur-leonés. Onde o latín dicía facere e fabulare con F inicial, nós dicimos facer e falar, e os asturianos facer e falar. É dicir, galegos e asturianos conservamos ese F inicial que o castelán transformou en H, hacer, hablar. Onde o latín dicía luna, lacten, lacriman, lupum con L inicial, nós dicimos lúa, leite, lágrima, lobo, pero os asturianos din lluna, lleche, llárima e llobu. E nisto fan como os cataláns, lluna, llet, llágrima, llob. As vogais tónicas breves latinas mantéñense en galego. Os latinos fonten e oculum dan en galego fonte e ollo, pero en asturleonés dan fuente e güello. Esta ditongación asturiana é tamén característica do castelán. Unha característica moi asturiana é o plural do feminino en es, paves, asturies, rises, les fiestes, les manzanes, les moces, e tamén afecta a formas verbais do tipo cantabes, dabes, cantaben, daben, cantaríen. Estas diferenzas gramaticais, sumadas a outras léxicas e fraseolóxicas, fan do astur-leonés, veciño noso, unha lingua de seu, diferente do galego e do castelán, unha lingua viva para que hoxe moitos reivindican a oficialidade. Ben falado. Serven para pagar. Cantos. É o noivo da galiña. Jalo. Jalo. O que non lle cabe máis nada é que está... Cheo. Ves como sabes? Calquera galego sabe detectar se quen está falando é un asturiano. A caracterización que da lingua astur-leonesa na súa variante asturiana acaba de facer Xoán Babarro non dá o perfil completo desta lingua, pero sí que nos dá os trazos esenciais que a distinguen da nosa, e así coñecemos mellor a nosa. Este é o obxectivo do ben falado. A lingua astur-leonesa é fillo do latín, como a nosa. Pasou longos períodos de dificultade, como a nosa. Vive actualmente un proceso de recuperación entusiasta e intelixente, como a nosa. Así que Asturias figura no mapa de países nos que se están desenvolvendo procesos de ecoloxía lingüística. Así que desexámoslle longa vida á lingua astur-leonesa. Abur.